Imos coa información deportiva. Aguiño presenta a segunda bandeira Euskolabel e a primeira Euskotren. Acollera por primeira vez a competición feminina. O máximo nivel de traíñas volve a Aguiño. Na parroquia ribeirense disputaránse a segunda bandeira Euskolabel da categoría masculina e a primeira Euskotren da categoría feminina. No acto de presentación destacouse a importancia dos concellos da contorna para acoller este tipo de eventos. Chicas, agradecerlle tanto a Arousa Norte como ao Concello de Ribeira en este caso por traer este evento aquí. Creo que é un evento importantísimo dentro do deporte tradicional como é as traíñas. E nada, o sitio que é Aguiño, o Muelle de Aguiño é un sitio excepcional para a práctica deste deporte, onde hai as posibilidades de mar aberto, e iso quere dicir que pode haber pois, oleaxe moi divertido para os remeros e para o espectáculo, que é o das traíñas. E nada, desear que este sábado pois, sala todo ben, que está previsto que caia unha gran afluencia de público e a competición, como digo, é alto nivel, deporte élite do Banco Fixo, onde están os mellores remeres e deportistas, e que sea un momento de disfrute para todos. A Mancomunidade de Barbanza Arousa tamén contou con representación no acto, onde afirmaron estar agradecidos de poder albergar estas competicións, que traerán milleiros de persoas a Aguiño. Esperamos que este sábado 20 de xullo teñamos unha afluencia de milleiros de visitantes, basicamente chegados de toda a cornisa cantábrica, pero sobre todo dende Euskal Herria, onde pois, verán esa liga Euskotren e Euskolabel, onde se disputarán pois, provas tanto masculinas como femininas. A competición disputarase o sábado 20 de xullo a partir das 5:25 da tarde.